Moi boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos ao programa 74 desta quinta tempada. Programa con algo de trampa, vamos a dicilo xa de primeiras, porque esta conversa xa foi gravada no seu momento. Problemas técnicos que eu, sobre todo pola miña parte, non puiden solucionar porque a meu cerebro e a miña inteligencia non deron para máis. E a xente de Fogo Lolita tivo a ben pois que nos volvésemos a reunir confiando que desta vez non pase nada raro teñamos outros problemas e poidamos ir ca conversa adiante. Vamos a poner xa en pantalla, pero antes vou dicir unha cousa porque mólame, porque daquelas iba a ser unha conversa que gravamos e cando se publicase ia haber moitas cousas aí como igual pasou, igual non pasou, e agora que estamos volvendo a gravar isto, como ides a ver xa en pantalla, porque os vou a poñer, teñen aí detrás, son os gañadores. Hola. Ahora. Hola, Hola. hola. Vale. No, é que se quedou congelada, digo, mierda, vale, pues vamos para... Son os gañadores do concurso dos novos valores do festival. Faime moita ilusión repetir a conversa desta maneira. Que tal, como estamos, rapaces? Moi ben, Moi moi ben, ben. moi ben. Moi agradecido Hola. de estar outra vez aquí. Sí. Vamos a contar que é unha segunda conversa na que xente só vai haber unha, así que no histórico da canle xa estades como segundos convidados xa por vir por aquí, así que ni tan mal. É polo que dicía, porque ahora vamos a falar do grupo, das orixes, e do que falamos da outra vez, e de outras cousas que poidan surgir. Pero, como está aí detrás ese cartel, vamos a comezar un pouco polo máis reciente, gañadores do concurso Novos Valores do Festival. Brutal, ¿no? Moi fuerte. Bastante fuerte. A verdade. Sí. Sí, sí. A gran sorpresa. Tocamos teito antes de despegar. Sí, O sea, era ao máximo que podíamos imaginar, co que podíamos soñar, e xa chegamos, a verdade. Sí. Para sorpresa de todos. Todos aquí non sentados. contábamos, a verdade. Despois vos preguntarei un pouco máis como foi esa noite, porque vendo vídeos, vendo fotos, ten pinta de que máis alá da vosa victoria, de que ao final, pois, tiña que ser alguén que saltase co premio, non? Pero ten pinta que foi unha noite moi guapa, pero eso para despois, eso para un pouco máis adiante. Vamos a facer algo que fixen da outra vez, pero en vez de dicir eu aquí os nomes, que volvo a ter a mesma chuleta, recuperei a chuleta da outra vez, que eu empecé a presentarvos e bueno, liéime aí. Vou deixar por vos, porque sei que vos gusta presentarvos e tal, que vos presentedes un a un para que a xente pois sepa quen está ao outro lado. Vale, pois... Eu primeiro. Bueno, eu son Balsa, chámome Daniel, pero chámanme Balsa polo meu apelido e non sei, toco os teclados e polo xeral segundas voces de Lara, que é a que teño aquí ao lado. Eu son Lara, que non Lola ni Lolita, e nada, canto e falo cando me toca. Eu son Adri, son o batera, son o que fai ruido. Eu son José, son o guitarrista. Eu son Antonio, que son o baixista. Onde estamos? O sea que o de Fogo Lolita, Dios, perdón porque tiña que facer, o sea, déchesme pé ti a facer isto. O de Fogo Lolita non ten que ver contigo? No, non son Dolores. No. Non son, no. Non ten nada que ver. Aquí pode explicar mellor Adri, creo. Sí, pode explicar Adri o do nome, mellor. Nada, basicamente unha expresión que utilizamos en Ourense para decir como a tope ou cando algo sale ben ou cando estás emocionado por algo dices, pois vamos, fuego Lolita. E nada, fai pouco Balsa descubriu a verdadeira orixe que, joder, eu sendo de Ourense, coñecendo a expresión dende fai tanto tempo non coñeza a ninguén que coñecera a orixe. Foi Balsa, que non é de Ourense, xusto o que o descubriu, así que explique un pouco. Sí, a ver, hei de dicir que entereime en medio dunha noite santiaguesa, entón a miña memoria está nublada, pero polo que quero recordar, comentáramos, bueno, pues unha rapaza comentárame que atopara de onde vía a expresión, porque estaba recollida nuns poemas de non me acordo quen. Teño que ser honesto nese sentido, non me acordo de quen era, danseme bastante mal acordarme dos nomes. Pero bueno, que a expresión basicamente vía, pois de en Ourense,
que había fixérase como esta persoa da que non me acordo do seu nome, fixera como un recopilatorio de xente característica que coñecera de Ourense. E ao parecer había un tipo que estaba tolo e que iba por aí gritando como a fuego Lolita, mi capitán, todo o rato, como respondendo pues eso, Ahora na posguerra, ¿no? Sí, eu creo que fora na posguerra, polo que comentaron. E iba gritando por aí a fuego Lolita, mi capitán, como para dicir que vamos a tope con todo, ou a por eles, ou o que sexa, algunha expresión así. Pois vía de aí, ¿no? Nos, a verdade é que puxemos o nome descoñecendo de onde vía, e, non sei, chulo como que despois de xa establecelo e ter decidido este nome, pois darnos conta da orixe. Menos mal que a orixe é unha cousa relativamente decente, Claro. con mal que podía sair chamarse Fuego Lolita, verdade? Pero bueno, menos mal. Claro, é que a orixe podía ser unha cousa completamente distinta e de repente darse conta de, bueno, igual Sí, temos que cambiar de nome xa con un mes de vida. No, pero Sí. o de que isto seguro que vos vai a pasar. O de que a xente poida pensar que Fuego Lolita pode vir por ti, é probable que moita xente o faga Pasa. Xa pasou, sí. De que a xente aleatoria me dixera "Que tal estás, Lola?" Lola? A Que ver, máis sendo Lara, Sí. non é tan distinto, eu digo unha cousa. Eu ata que ti dixeches esa, bueno, esa cousa de eu non son ni Lola ni nada desto, non pensar en ningún momento a posibilidade de que Fuego Lolita tivese que ver contigo, a verdade, o sea, nunca se me ocurreu que fose así, Normal. Hai xente da cal, sí. Sí. Dá pe a confusión. Porque faremos da xente tamén despois, porque a xente tamén ás veces as cabezas non están nada ben, pero as cabezas que, bueno, non sei se as vosas cabezas están moi ben ou non, pero sodes compañeiros de universidade máis ou menos de 4 e 1 era, non? 4 e 1 de carreira. Sí. Como foi o de dicir vamos a comezar a meternos a facer ruido, os que facedes ruido e os que menos ruido, pois os que menos ruido. Bueno, pois non sei, éramos colegas, todos sabíamos que tocábamos instrumentos, todos tivemos algún momento algún proxecto en común, ou outros non, pero sabíamos que nos gustaba máis ou menos o mesmo tipo de música e sabíamos que tocábamos instrumentos, entón, pois un día tomando algo foi como, oye, eso intentamos, e pois empezamos a quedar a ensayar, nada moi serio, para preparar un par de concertos de versións que nos encargaran algún concerto que conseguimos e dixemos, bueno, pois vamos con versión e logo xa vemos por onde tira. E despois das versións, a verdade, sentíamonos bastante cómodos e bastante guai e dixemos, por que non empezamos a facer o noso propio? E pois así xurdiu un pouco. Cales eran esas primeiras versións? Un pouco de todo, foi unha Macedonia rara. Batiburrillo. Clavado nun bar de Maná. Voilà. Bon Bon Jovi. It's My Life de Bon Jovi. The Backstreet Boys tamén. Sí, teníamos de todo. Todos cun toque así puncarra, porque tamén estaba Soldadito Marinero de Fito, Turbo pero claro, Turbo Soldadito Marinero, porque a batería era tupa. O sea, versións Maná, Fito, Backstreet Boys, Estopa. Estopa por aí, e todo cun rollo punk. O sea, Sí. vou a dar Algunhas máis fieles, pero outras menos. Pero hasta, como era esta? Como se chamaba? A de que era máis lenta. Que era... Soldadito. No. Que no... Como era? Tonight the music, sí. Careless Whisper. No Careless Whisper, es es verdad. por la cara, o sea. Sí. É que hai dos cousas que me molan, porque eu teño amigos que fan únicamente versións. Eu, como digo sempre, non son músico, co cal non son a persona para criticar nin comentar negativamente o que fai outra persona, porque eu non sei facelo. Pero, sempre que alguén empeza a facer versións, pero fainas, dándolle un toqueciño propio, un sonido un pouco distinto ao original, e sobre todo, como é o voso caso,
que escapa un pouquiño das versións un pouco máis típicas, tópicas que se poden facer, podes, alguna cousa que, home, son típicas cancións coñecidas, pero van fora, pareceme necesario aplaudir e felicitar, e sobre todo, a diógenes musical que tedes en riba, cuidado, Sí. Sí, totalmente. Porque quen elexía, quen se encargaba de elexir esas cancións, ese setlist original? Foi un pouco... Como se era Brainstorming. Sí, brainstorming. Sí, brainstorming e non filtrar de ninguna forma. O sea, calquera Claro. cousa que saíra do brainstorming entraba dentro. tamén- Si cada configuración de instrumentos que tiñamos éramos capaces de acadar algo, non digo bo, digo decente, claro, Variante. iba para dentro. A canción Sí. saía en 5 minutos, era como, vale, pois xa Perfecto, está. pois xa está. E tamén era un pouco como Scorpions tamén. tirar ¿no? cara ao mainstream, porque ao final a nos chamaronos para tocar nun evento era como non vamos tocar cousas que ninguén coñeza. Lógico, Entón sí, como que dende aí pois fomos seleccionando, saliu ese mejunje. Sí. Pero claro, como dicíades, tocades as versións, as ensaiades, as preparades, pero había algo dentro de vos que vos dixo, nah, as versións vale, pero queremos lo nuestro, ¿no? Sí, eso dentro de nós chámanse José Adri. E que sí que o de tocar versións a min é como ten a gracia de que eso, a xente as coñece, pero ti estás aí en riba e como que notas que non tampouco é A xente cantas porque tal, pero da igual, se eres ti, se son eu, a xente vai dar completamente claro. igual. claro. Entón como que mola un pouco máis eso, o sea, tocar as túas, tes o risco de que non gusten e ninguén as cante nin as sepa, pero polo menos Hai que tomar o é a risco. túa movida. O sea, todo o mundo empeza dende aí abaixo, así que Sí, porque tamén te digo unha cousa, ao final versións, hai moita xente facendo versións, hai moitos grupos facendo versións, hai moito xente que a guitarra facendo versións, e pode ser un destes grupos que sí que hai uns cuantos por Galicia e por España que van tendo certo éxito e van gañando por aí a posibilidade de estar, sobre todo os que son versións propiamente ditas de un único grupo, dun único artista. Sí, os tributos. Os tributos Como puros, eso os sí, Aires, Terei. é máis fácil. Feito hai un de Linkin Park que é certo que é brutalísimo como fan en directo, pero claro, máis alá de eso, tampouco te aseguran que vayas a ter concertos nin que vayas a gañar cartos. Claro. Claro, decidides facer as cancións, decidides empezar, e como foi esas primeiras veces de dicir, veña, vamos a empezar a crear nosas cancións? Como foron esos primeiros pasiños? A ver, é que eu recordo, claro, era o batería este Adri dicindo hai que facer 8.000 canciones. De 8.000 canciones malo será que unha non sexa boa. A ver, a estadística clara, de 8.000, unha, Claro. polo menos. algo ten que salir, sí. Non chegamos a 8.000, grazas a Deus, pero Por limitacións físicas, Total. evidentemente. Total. Pero sí, foi un pouco así. E penso que, sobre todo ao principio, o proceso de composición é, vale, alguén ten unha idea dunha letra ou de algo, pechámonos no local, empezamos a tirar pa diante todos xuntos. Logo sí que, pois, algo de traballo de casa, de, ocorreuseme isto, pois o próximo día mirámolo. Pero ao principio sí que era como, a ver como sona no local, a ver que nos vai salindo. E foi un pouco así, porque tamén, ao principio, sobre todo, non tiñamos ningunha prisa, porque non sabíamos cara onde iba o proxecto, entón podíamonos tomar ese luxo, por así decirlo, ao principio de ir quizás máis despacio, probar máis as cousas no local e non ter certa prisa por, vale, temos que ter un setlist medianamente listo para facer un concerto. Logo sí que co tempo, cando queríamos que o proxecto tirara cara adiante, conseguir concertos e así, sí que tivemos que meter moito máis traballo persoal cada un na casa para intentar ir perfilando as demos ou as primeiras probas do que despois serían as nosas cancións. Pero pode ser que a miña mente este equivocada e o que estou lembrando agora mismo este un pouco errado. Pero eu creo que hai algo que non está descontando. Creo que hai, si no estudio e tal, pero creo que hai uns audios, creo que hai unhas cousas aí que tamén é importante reseñar. Que decir, isto teño que aproveitar que sodes un grupo novo, que é certo que hai pouca información vosa, pero o tes feito isto antes, hai cousas que sí que me lembro, entón hai que aproveitar esa información. Claro.
Claro, pero fíxate como empezou contando a historia o Batera, que é precisamente o que non quere falar destes Claro, audios. eu esquivei a bala, pero é máis rápido que a min. A ver, a miña, Bueno, eu xa digo, básicamente- eu olvídome de cousas, pero neste caso, sen telo apuntado nin nada, estabas contando e digo eu, isto non me suena, isto non me suena que sea exactamente así. Sí, sí, sí. Eu conte José, que é a víctima. Sí, é que, claro, aí polo Bran, tiñamos moito máis tempo, entón era o que dicimos, estábamos no local, sin prisa, tal, preparábamos unha canción ou dúas, tal. Pero logo en setembro ou así, no centro xoves onde ensaiamos, Guille, de Señor Salvaxe, Señor Salvaje. que díxonos, vale, para decembro quero que teñades 12 cancións. E nós, ai, 12. Foi en setembro. así. Setembro ou O sea, outubro, non? E nós, vale, e tiñamos, non sei, 2 ou 3 Dúas, ideas. sí. E claro, empezaba a escribirme por WhatsApp, a mandarme ideas de cachos de letra, de trozos de batería, e tamén el cantando por encima da batería o que quería que fora a guitarra. Entón, nunha das cancións que estamos tocando agora, que vai ir no EP, pois díxome, eu quero que ter unha melodía ao principio que sexa pi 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 pi. Así, Pero entendeuno perfectamente, ademais, porque creo Traduciuno que moi ben. mandei o audio, ao día seguinte eu non puiden ir a ensayar, e chegoume un audio de volta, de todo medianamente grabado en demo, era literalmente o que quería, o sea que foi espectacular ese. Sí, Fomos logo ao local ao día seguinte. Foron eles, eu non estaba. Gravei, ese día tiña tempo, gravei a base no ordenador, entón fomos ao local, xe estaba o tema da estructura da batería e a letra, e dixemos, vamos a gravar por encima, e tal, e saiu así, esa saiu rápido tamén. Sí, esa melodía saliu moi rápido tamén. Sí, bastante ben. O sea, dun audio que por lógica, aparte, ao final levades pouco tempo creando, entre comillas, levades pouco tempo facendo e, oye, pode haber certos problemas ou tal, dun audio que a priori non ia levar a nada, non é só que leve unha canción, senón que a leva relativamente rápido, a leva moi rápido. Sí, Sí, é que é o que dicíamos, estábamos nese momento de necesitamos 12 cancións. Claro. Aquí non se rechaza nada. Tamén Todo entra. penso que nos coincidiu bastante ben a presión de ter que facer 12 cancións con Sí. que non estábamos de todo bloqueados creativamente. Porque, o sea, se chegamos a estar nun bloqueo así, o sea, hubiera salido fatal, pero Non, pero, penso que o sacamos bastante ben adiante. Moi rápido. Sí. Sí. Dentro desa prisa que vos meteron, entre comillas, non? De tráedeme cancións, non me habes agora esa posibilidade dun bloqueo creativo, foi todo fácil ou sentiche de certa presión en algún momento de mierda? Non somos capaces de facer isto, incluso de dubidar de vos? Non, sentimos presión, eu Sí. creo. De feito, non chegamos ás 12. Claro. Pero eu creo que dubidar non dubidábamos porque non tiñamos tempo para dubidar. para dubidar. Sí, sí. Estábamos a mil cousas cada un Sí. a maiores do que é a música. Entón, claro, nos tempos que non estás facendo música, estás pensando no traballo ou Lara e máis eu, que estivemos este ano no máster estamos no máster de profesorado tamén, pois claro, máis cousas maiores, era ir a clase e logo ir a ensaiar, tal. Os outros traballando, bueno. Entón, ao final, era como, claro, se dubidas, perdes tempo, non pode ser. Claro, de todos modos, que non sone eso de tirar pa diante sin dubidar, que non sone a que aceptamos todas as merdas que fixemos, O sea, as cousas estaban relativamente pulidas, moitas cousas había que descartalas porque non había por onde collelas, e quedámonos co mellor ao final. Creo que estamos contentos co produto, vamos. Claro, ou seja, a cousa non era que necesitáramos 12 cancións Sí, para non. ter 12 temazos. Claro, non era que Necesitamos- tiverades un contrato discográfico por 50.000 No, euros, no. que tiverades que presentar nada. O que nos dixo Guille foi facer 12 temas, para deses 12, coller os 5 mellores e facer o EP. Claro. Entón, realmente sí que había moitas que eran, non quero dicilo Había de broza, forma vulgar, había pero había broza, había basura por aí.
Que o que pasa? Que como desas 12 que non acabamos ao final as 12, que rematamos tendo Oito. 9, 10, tal. Desas 9, 10, dúas eran moi boas, 3 eran boas, dúas eran mediocres e 3 estaban pa basura, pois ao final rematamos tendo algo xeitoso, un conxunto de cancións boas, e esas, incluso esas que non eran tan boas e que a priori contábamos con que descartaríamos porque non tal, xusto coincido que neste intervalo de tempo que pasou dende a primeira charla e a segunda estivemos retomándoas un pouco e estamos conseguindo darlle un lavado de cara bastante chulo. De feito, varias desas cancións que ao principio non nos gustaban ou pensábamos que eran máis difíciles de cuadrar, estamos conseguindo que agora teñan corpo e que sexan chulas, a verdade. Vamos a probar en directo a ver que tal, pero de como estaban a como están, eu penso Moi que ben. melloraron moito. É que, ao final, a música son momentos. Comentaba seguro unha cousa moi interesante. Unha das conversas previas a esta que a xente está disfrutando foi con Alana, que veñen de publicar o seu segundo disco, terceiro traballo aí cun EP por medio, pero bueno, segundo disco de larga duración. Un disco que, personalmente, creo que reafirma a Alana como un dos grupos a ter moi en conta. E casualmente, na conversa, non, dicíalles que tiñan un traballo moi xeitoso, un traballo moi completo, son 12 cancións, me parece, moi boas, e contábame que varias desas cancións deste segundo traballo foron descartes do disco co cal se presentaron ante todo o mundo, cancións que nese momento empezaron a facer, tiñan unha idea máis ou menos interesante, non eran capaces de darlle forma, deixáronas, tocaron en directo, fixeron todo o que fixeron o ano pasado, estiveron todos os lados, e cando se puxeron a traballar con este segundo disco, retomaron esas ideas e conseguiron saber por onde tirar. Que é o que vos acaba de pasar a vos un pouco, non? Que de repente estaban aí, e está guai non descartalas de todo, non? Dicir, vale, pois non somos capaces de seguir, apartamos nun caixón, e agora de repente, hostia, vedes que podes facer algo con eso. Sí, efectivamente, sí. Hai que darlles tempo a veces. Que supoño que, joder, tedes pouco tempo de vida como grupo, menos tempo de vida dende que a xente coñece dende ese primeiro sinxelo co cal vos presentáchedes, pero moita aprendizaxe polo que estou intuindo xa na outra conversa e no que agora estamos falando, non? Sí. 100%. O sea, Ao final- creo que nos entendemos moito mellor. Sí. Ao principio, que sen querer dicir nada malo dos meus compañeros, a min era algo que me estresaba un pouco. No? Notaba que sobre todo a hora de ensayar, a hora de compoñer, pois que a forma que tiñamos de compoñer ou de probar os temas que era distinta, non? O sea, ao final cada un é algo que non comentamos, pero cada un vimos de distintos sitios, de distintos xéneros e de distintos mundos. Entón, claro, quizás non nos atopamos tan cómodos ou sí, en función de onde ves, facendo a música que facemos. E ao principio eu recordo que era arduo intentar compoñer e vamos a pararnos aquí un segundo e non éramos capaces de cuadrar ou non nos entendíamos ou non... O sea, ao final as cousas iron pa diante porque dábanos un pouco igual o que saíra e era como, bueno, hai que facer o que dicíamos, hai que facer 12 cancións, entonces vamos a tirar pa diante con todo. Pero ao principio sí que era bastante máis difícil do que agora. Agora creo que solucionamos as cancións ou as cousas que non nos gustan das cancións enseguida. Sí, Sí. porque tamén foi un pouco tocar e dicir, vale, o problema eran estas cousas. E tamén vendo un pouco onde queríamos meter alguna dentro dos endings dun posible concerto, tamén sabíamos como queríamos que tipo de rollo sí. levase, entón foi como, vale, hai que cambiar isto, probar isto outro. Ou ao ter 5 cancións, pois decíamos, joder, nestas 3 non nos dimos conta porque as compuxemos en semanas distintas, en tempos distintos, pero isto sona moi parecido, isto hai que cambiarlo entre estas dúas para que non sexan ao final moi parecidas. Claro. Sobre todo creo tamén que nos comunicamos e nos entendemos moito mellor, porque, por exemplo, Balsa e eu quedamos e igual eu lle digo a Balsa, toca ni, que non sei que coño, e Balsa, ai, do, sol, mi, sostenido, ai, esta es la escala, no sé qué, de no sé cuánto, no sé qué, yo, sí, Balsa, ni idea, pero, ¿sabes? Lo que tú digas, creo que nos entendemos mellor. Claro, ao principio igual eso quizás era máis barreira e agora é hasta unha virtud, diría. Claro, porque, a ver, ao final hai outra cousa moi clara. Pode ser moi bons músicos, pode ser moi malos músicos, pode ser moi creativos ou pouco creativos, sexa o que sexa, pero, claro, a práctica, o xuntarse non é o mismo tampouco xuntarse para
preparar cancións sen un obxectivo relativamente claro, simplemente por ter cancións que non xa, hostia, que temos que tocar, que temos que presentarnos un concurso, que nos vamos a tocar en este festival, que vamos a facer isto outro, que xa o miras de outra maneira, e canto máis se toca, ao final, máis sabes realmente o que cada un de vos quere e como vos sentides en conxunto, como dicíades. Sí. No, tocar en directo, eu creo que nos está facendo madurar como banda. Sí, Sí. Xa sabemos máis o que queremos facer, hacia onde tirar. sí, facíanos falta o feedback do público, creo tamén. Claro, a ver, tamén é certo que ti, sabes, dentro do local de ensayo, pois pode gustar máis, pode gustar menos, pero queiras que non acabas de estar completamente seguro hasta que non tes como un feedback de o resto de personas, sabes? Porque igual a ti che gusta moito e de repente es algo que igual no encaja, pero bueno, a verdade é que estamos recibindo un feedback bastante positivo e creo que nos está vindo ben. Cal é quizáis a aprendizaxe máis grande que sentides neste tempo? Vaya pregunta, Buah, Como emitir facturas? Bueno, No, tampouco sabemos de momento. Ai, non Estamos neso. Registrar canción nas GAE. que non me registrei aínda. Eu creo que nese apartado, que é o máis complexo de todo. Era un apartado que antes ignorábamos e, joder, eu non sei a quen lle dixen onte, díxome, Dios mío, cando te pagas famoso que vas facer? Eu dixen, contratar a alguén para que faga todo eso. Porque, Exactamente. É o único o mellor de facerse famoso, que a Sí, xente sí, traballe sí. para ti. A ver, cando un ten xa non famas, sobre todo porque pode ser, cuidado, pode ser moi famosos, pode ser moi virales e ter poucos cartos. O importante non é Sí, ser sí. famoso, o importante é ser Claro. rico. exacto, sí, De totalmente. feito, o mellor sería non ser famosos e E ser ricos, ricos. claro. Pero Que con cartos é como podes ter alguén que che faga esas cousas que, claro, esos detalles que comentabades agora, así, entre risa e risa, pero claro, facer facturas. Resistir unha canción, que claro, ti pensas en que hai que escribir unha canción, ti pensas en gravala, ti pensas en publicala xa ten moitos detalles por detrás, distribuidoras, Sí, tempos, non sei Non que. te pensa ata que o tes que facer. Pero Sí, claro, sí, sí. toda esta parte de primeramente registrar unha canción que diste, bueno, pa qué? Bueno, pa qué, pero xa non só por temas de dereitos de cartos, senón para que alguén de repente poida aparecer e subir unha cousa parecida, que, joder, esas cousas que non caes e aí está. Sí. Sí. Sí, temas contractuales. Eu estou todo o rato, últimamente estuve falando moito con Antonio, porque tanto Antonio como a min traballamos no mesmo sitio, pero estaba súper preocupado por, nos van a dar de alta e me van a echar del trabajo porque teño 2 contratos e vou estar cotizando de 2 formas distintas. Eu, estiven rompéndome a cabeza un montón de tempo. Antonio, todo o contrario, Antonio está tranquilísimo, me dice, no, le preguntei a ChatGPT, e dijo que non hai problema, que non te rayes, tal. E eu, no, o sea, entonces, son cousas das que... Son cousas as que non te enfrentas ata que te tens que enfrentar. O sea, e nin pensas nelas, o sea... Pero bueno, son outras das aprendizaxes que tamén se sacan, sí. Que imagino que, ao final, o ser 5, ser un grupo, ser colegas, se leva de outra maneira, non? Que máis ou menos o podes superar, pero claro, eses detalles que seguramente a primeira vez que vos untastedes para esas primeiras versións non sabíades que había todo isto e que por momentos ten que agobiar, non? Sí. Sí. Sí, porque además Sí. non somos precisamente facer as cousas con tempo, deixamos todo No. para o final. Entón, últimamente levamos un par de meses, penso eu, coa agua hasta aquí. Bueno, tamén é certo que nos están pillando moitas cousas de sorpresa. Claro, non? sí. O sea, xúntase a fame e as ganas de comer, ¿no? Totalmente. O sea, se por min fora non deixamos as cousas tan ao final, pero sí que é certo que nos ocurren cousas de, mira, para mañá necesitamos isto. Claro, en plan, chámante, oye, ganaches isto, a semana que ven tes que facer. Pois a semana que ven mal. Bueno, pois hai que facelo. Non queda outra. Sí. Sí. É terrible, pero bueno, a ver, Estamos con... confío en que en algún momento se relaxará o tema. Espero, polo noso ben da Sí, nosa porque- saúde mental. o problema é que o Adri tirou a todos os concursos que había. Entón, claro, Claro, de 50 se saen 3, pois xa é... tamén xa é o chollo. tema é que cando saliron os concursos, e lles comentei de apuntarnos, foi como, apuntámonos a 10 concursos, e pois, se gañamos un, pois mira, a tope. O problema é que de momento dos que nos presentamos, Non. se non os gañamos, chegamos a unha fase final, varios. Hai moitos que non saíran ao final, Bueno, dos que nos apuntamos non tanto.
Non sei, eu recordo varios, pero O é igual. festival, É que- O tema é que... Sí, Sí. A cousa é que levamos como 2 semanas que de repente estamos tranquilos e un día é como que chegan todas, igual non son tantas noticias, pero chegan todas xuntas. Entón, de repente un día dinnos, sí, no sé qué, y mañana esta radio y esta tele y no sé qué, y la semana que viene esto y esto y aquello, que son 3 chorradas. Sí, pero son- dínolo todo xunto Pero- y a ver, respira. Tamén fíxome gracia onte que me pillou no gimnasio xusto, non podía coller o teléfono, chamáronme, non podía coller e dixen, bueno, xa chamarei despois. Dalí a 2 minutos chamaronme outra vez e dixen, joder, que insistente esta persona. Pois non, eran 2 personas distintas, era un periódico e unha radio. E foi como, mira que hai tempo e teñeme que chamar os dous a vez e cando non podo coller. Pero bueno, ao final máis ou menos penso que apañamos de horarios, un pouco de agobio, pero ben. É que é increíble porque dende unha conversa a outra, dende esa conversa que nadie podrá disfrutar e solo nós sabemos como foi, pasou. xa daquelas falábamos de que estaba destendo, bueno, un pouquiño intenso, non? Que a publicación do Sinxelo, tal, que ibades a participar na final de novos vales do festival e a cousa iba como iba. En este tempo, seguindo a liña do que me gusta a min que coincida de gravar conversas e que haxa cousas que todavía non pasaron, 2 días despois de que estemos grabando isto, ides a estar abrindo o Mercado das Flores de Santiago de Compostela ás 12:30, creo que, ou algo así. Ahora da igual, porque total, cando a xente vexa isto, xa pasou, entón non Xa pasa pasou, nada. sí. Pero ides estar aí abrindo que claro, o festival está guai, un concurso está guai, pero imagino que participar neste evento abrindo e con un cartel ademais moi guapo, con Familia Camaño, con Lisa Simpson, con Mejillones Tigre, hostia, chaval. Mejillones Tigre, con Los Punsetes, con sí. Saibran, ten que ser unha cousa guapa porque ao final, joder, un concurso, vale, vos presentades, depende do nivel de outra xente, vos o facer guai, pero bueno, é un concurso e tal. Pero claro, isto xa estamos falando dun cartel con xente aparte con percorrido, ten que sentirse motivacional absoluto, ¿no? Sí, totalmente. Mola bastante, Moi a boa verdade. oportunidade, sí. Sí. Pero, claro, o tema é que eu creo que imos con un pouco máis de medo do que iríamos, o fin de semana pasada íbamos tocar en Rianxo para un concurso sorpresa, concurso. un concurso do Rock in Rian. Claro, estábamos un pouco pensando, bueno, sírvenos xa de proba. de proba tamén para ver que tal funciona este directo que vai ser o mesmo co da Romaría das Flores. Sí, porque era máis longo do que estábamos acostumados, tuvemos que meter máis. Claro. Entón, o que pasa que, bueno, por motivos Alleos. claro, allos a nós non podemos tocar, ainda que estábamos ali Sí, pero con todo montado, pero bueno, estaba prohibido divertirse aquela noite, entón claro. Agora imos, eu por lo menos vou un pouco máis de medo porque a ver que pasa. claro. É curioso porque esa noite que estades nomeando que a xente pode creo que hai un vídeo publicado en Instagram no que explicades ou se explica un poquinho a situación dentro do que estamos a falar e do que estuve dicindo, non, que levades moitas semanas intensos, levades corto período de vida pero moitas experiencias vividas, claro, se agora dentro duns aniños vos preguntan cal é o peor concerto ou a noite máis desastrosa, posiblemente todas as lembranzas vayan cara a ese A ver, momento. No, pero esperemos non que foi sexa eso. desastrosa, No, pero esperemos que sexa peor. Claro, o Gallá foi Claro. peor porque eu pasei no... Foi moi A ver, divertido. pasámoslo moi ben. E a organización do Rock in Rian é maravillosa. Claro, E tratáronos espectacular. espectacular. O sea, e non teñen culpa de nada. No, claro, Dios, non sabían o que facernos. Claro, desastrosa O sea, foi- por as cousas alleas que provocaron Claro, o que pasou, non pero- polo sitio nin pola xente porque sí que vin que ao final A organización fixo que pasáramos moi ben. E a xente de o sea, Rianxo que estaba ali E a tamén. xente que estaba ali foi todo chapó. Moi ben. Sí. Sí, Quedamos coas ganas de tocar, pero bueno. Tuvemos unha acollida, verdad, espectacular. Sí, no, a ver, esa parte se dicía polo outro que bueno, non vamos a meternos agora en falar de nada máis. Eu sí que vou dicir unha cousa, simplemente, sen telo vivido,
iades ser 3 grupos, se non me equivoco, non? 3 actuacións, creo Sí. que eran. 3 actuacións, Sí. dame igual temas licencias, dame igual lugar, xa digo, eu sen vivir e sen máis, pero simplemente vais a tocar tres grupos, van a dinamizar un lugar, van a facer que a xente se divirta, vai a facer que a xente o pase ben, sen facer daño a nadie, non ten sentido que veñan alguén e proíba, e o peor é que, e isto como cosa miña, agora falamos de outra cousa, pero me apetece dicilo, é algo que pasou ali, pero é algo que está pasando en Santiago de Compostela con salas que están pechando, é algo que está pasando en Vilagarcía, que a sala Crim, que tamén tivo que pechar por problemas de La semana licencias, pasada, sí. en Barcelona pechou agora unha sala tamén por temas de licencias, está pasando por moitos lugares, e a música nunca debería, nin é delito, e se nos poñemos a prohibir estas cousas, imos mal. Continuamos, que me apetecía dicir isto, que quería aproveitar a situación. Continuamos porque vos nomeabades antes un lugar que sen dúbida está sendo vital e importante tanto para vos como para moitos grupos, moitos artistas de Santiago, como é ese centro Xove onde pasan moitas cousas, pasas moitas horas de ensaio e non só se ensaya, non só en un lugar onde podes tocar, senón que está sendo importante a hora tamén de crear, de gravar e de facer música. Sí, Ujú. totalmente. É a nosa segunda casa, o sea, estamos ali todas as semanas, varios días. Temos locales de ensayo, temos asesoramiento, temos un estudio de grabación, que é onde gravamos todo o noso primeiro EP, está todo grabado ali. Temos moitísimas vantaxes que ainda por riba son gratuitas, o sea, espectacular. Eso noutras cidades, polo menos na miña, non hai. Non. Non é tan... Increíble. Aquí na Coruña hai algún local de ensaios e que lles facilitan e demais, pero non é para nada ao nivel do que hai aí. Eso é unha auténtica ganga porque Non, está moi ben. o simplemente gravar, tocar, pagar por un local de ensaio son moitos euros que posiblemente pois para vos e para o 95% de artistas que poden estar ali ou que queiran, se tedes que pagar eso, non podes pagar outras cousas que tamén son importantes para o futuro do grupo. Sí, claro. Claro, ao final isto que a nos o que nos está permitindo é, entre moitas comillas, vale, iniciar co grupo, no? Empezar o noso proxecto musical a coste cero. E digo entre comillas porque sempre hai tonterías que hai que comprar e cousas nas que tes que invertir. Pero digamos que non tivemos que facer ningún desembolso gordo de pasta. Bueno, o sintetizador, é verdade, Vale, único. pero- Compramos un sintetizador. Pero, bueno, que son 200 pavos, hai que ter todos os ñacos por pagar. Claro. Con alquilar un local para poder ensayar. É Claro. que vos, O meu punto é que vos tedes Perdón, o meu- publicado un sinxelo agora que falaremos desta canción, pero moitos grupos para poder publicar unha única canción, para poder gravar, precisan anos de poder tocar moitos lugares para ter os cuartos suficientes, os diñeiros suficientes Sí. para facelo. Sí. Sí. O sea, que ao final é iso, gastamos 200 euros nun sintetizador, pero podíamos facer algo distinto e que non incluíra ter que ter un sintetizador e non e aforrarnos os 200 euros. Eso foi, non quero dicir tampouco capricho, porque creo que está dando moito xogo, pero claro, que poderíamos sacar algo sen ter invertido ese diñeiro. A ver, que Se ter comprado os instrumentos, case, porque ali tes Sí, Batería, material, guitarra, préstamo, tes de todo. amplificadores, guitarras, baixos e tal. Entón, No, está genial. Teclados é e que de eso, todo. non é só que teñas o local, senón que tes o material e polo que Claro, teño entendido e exacto. falábamos de outra vez, material que vos deixarían tamén incluso para poder tocar en lugares. Sí. Ujú. de préstamo, polo menos, nos o que máis usamos é a batería de préstamo. Sí, para non ter que Que mover. teñen dous para prestar. Sí. O sea, que é increíble, porque pasounos un día de que precisábamos a batería para o festival, foi. Para al final dos novos valores. Ao final dos novos valores. E ao día seguinte tocaban Chisqueiro na Moon. E tiñan, claro, precisaban tamén a batería. Nos collíamosla un día, pero elas iban collela ao mesmo día
para tela xa para o sábado, claro. Se non houbera dos, sería imposible. Entón, claro, xa non é o feito de que te podan prestarche unha batería, é que poden prestarche dous. Claro. Increíble. Sí. É que, joder, unha batería son moitos a pouco que vayas a cousas moi básicas, son cartos. Unha guitarra son cartos, un baixo son cartos, e xa falamos de baixos de baixos máis básicos, non son 20, home, igual un baixo por 20 pavos de segunda man igual lo encontras, pero a saber o que consigues por aí. Claro. E por 20 pavos non te sacas un instrumento que soe Nunha sala. Claro. Xa non é só o tema dos instrumentos, os amplis, o sistema de PA, os altavoces, a mesa. Cousas, son estas cousas máis secundarias. Que non pensas que fagan falta, son moi importantes para tocar en directo. Pero, No, olvídate, está genial. O sea, empezar un proyecto musical así, sin cartos y sin ningún tipo de ayuda, es muy complicado. O sea, muy complicado. E aquí porque, perdón, No, di. aquí porque hai a sorte de que en Santiago de Compostela hai ese centro xove, pero en casi ninguna cidade hai sitios destes, e a non existencia deste tipo de sitios limita a aparición de novas bandas, pero moitísimo. Entre o problema de eso e o problema das salas de conciertos é que cada vez van a aparecer moitas menos bandas. Non vai haber música nova. Simplemente tes sorte, consagraste e punto, pero se non tes donde ensayar, se non tes donde tocar, é que é imposible montar unha banda, un proxecto en solitario ou que sexa. unha banda que moitas cousas, moitas vivencias, moitas situacións xa en este tempo de vida, e entre elas ese primeiro sinxelo, ese Plaza Fijo, Plaza Fijo, me cago en Dios. Hostia, estou agilipollado hoxe. Plaza Fijo, que, como xa dixen outra vez, é bueno repetir, me parece un debut moi bo, é unha canción que seguramente se os puristas se poñen a analizar e a ver, hai cousas que poden ser mellores, hai erros, non sei que, seguramente a min como persona que simplemente escoita e o que lle entra polos oídos o disfruta, creo que ten unha capacidade moi boa, de primeiro de sinxelo coreable nos directos, de sinxelo que chama atención, de sinxelo que contades cousas que hai denuncia, non directamente moitas veces, o sea, non hai moi a cuchillo, pero que se deixan cousas claras e que sonan moi ben. Claro, máis tempo de vida desa canción, xa cantada e seguramente por a xente en directo tamén hai na final de Novos Valores, por exemplo. Como valorades ese debut? Lara. Pois, sí. No, creo que é unha canción que xa falamos na anterior vez que falamos, pero que xa desde o principio foi moi fácil. O sea, quero dicir, foi moi fácil para nós. Saliu moi rápido, estábamos na sala de ensayo e foi como, sí, esto, tal, que guai. E creo que desde o principio nos gustaba moito a nós facela, entón iso permitiu que que pudiéramos mellorar aínda máis, ¿no? Entonces, nada, estamos moi contentos con esa canción. De hecho, estamos un pouco cagados porque el resto non cheguen ao nivel desa, sabes? Pero sí, gustanos moito. Xa creo que escoitamos tantas veces que xa estamos empezando a coller tirria a nós porque nos gusta mucho e Tivo moi boa acollida. é verdad, moi sí. ben, estamos moi contentos con eso. O de Tarás, que son moi fuertes. Claro, na anterior entrevista preguntáchenos que esperades así como de futuro e tal, cal é a vosa meta a cumplir. Eu dixen, pois a mí molaríame entrar nun garito e que sone que este sonando a nosa canción. Pois xa o cumplí. Da anterior entrevista para esta xa o cumplí numerosas veces. Xa escoitaxe esa canción nun garito. Sí, moitas veces. O sea, de feito, xa nos cansa, cando a poñen xa salimos, porque xa... É broma, pero sí, xa sonou. É un pouco de trampa, porque claro, poñen a canción, pero tamén a piden nos colegas. Claro, sempre que vamos con algún colega e tal, pois vai e pide. Pero bueno, pero a poñen. Total, Sí. pero algunha vez non, Algunha vez foi, non de sei. feito, o día que saliu, Fun eu ata Tarasca, no? E recordo entrar, eu iba a pedir a miña bebida espirituosa habitual, no? Esa vez hubo un cambio no trato habitual que hai e que non me preguntou que quería, díxome, xa escoitamos a canción, puxémola antes, e dixen,
perdona. A noite que saliu, o sea, Esa noite que saliu o sea, ás 12, isto serían levaba- as 2 da mañá. Sí, eran as 2 da mañá. Non, foi o día seguinte, porque, o sea, saiu ás 12 do xoves, pero ti estaba saindo o verno. Non? Claro, sí, foi un día Sai... despois. Vale, sí, é verdade, Sí, sí. un día Tivo 24 horas. 24 horas, Bueno, certo, sí. certo. Bueno, da igual. A cousa é que dixerme que xa puxeran e que lles gustara un montón e tal, porque... Claro, o vídeo... Claro, bueno, a cousa é que o videoclip, no, que sacamos pues, ese mesmo día, son simplemente escenas nosas de un día que decidimos ir de festa, de pasalo ben e tal, e gravarnos. E como normalmente vamos aos mesmos garitos sempre de Zoabella, tiñamos algunhas escenas gravadas ali, en Tarasca. Entón, claro, pues, fuches ti, Ade, non? Mandaches o vídeo para que o viran Sí, para por que o Instagram, puxérono, vírono, gustoulles a canción e puxeron esa noite a canción. De feito, cando eu cheguei, xa me dixeron que xa a puxeran antes, non é certo que a puxeron cando todavía non había probablemente ninguén, pero para probar como sonaba, vamos a dixelo así. E logo dixeronme, non te preocupes que logo volvemos a poñela, tal. E aquela mesma noite volveu a sonar, sí. Oye, E logo, sempre que vamos, sempre que imos, algún colega vai cara ali e di, poñede Plaza Pijo, por favor. De feito, a persoa que me dixo do nome de Fogo Lolita é a porteira do É a Tarasca. porteira. Que ahora cando nos ve chegar dice, Fogo Lolita. Sí, pasen e vean. joder, é que mola primeiro, porque ide sumando reproduccións, o cal sempre está guai, que mola, pero, claro, sexa porque a piden aos vosos colegas, sexa polo motivo que sexa, non deixa de ser que a vosa canción vai a sonar nun sitio con máis personas, que é probable que algunha desas personas por estadística diga, hostia, isto me mola, e acabe dicindo, hostia, vou a seguir a esta xente e gañedes fans da forma que como debería ser, da forma orgánica, simplemente porque sona nun local, a xente escoita e se vai sumar, que eso está guapo. Sí, bueno, de feito onte, contáchenos antes que foi como a primeira vez que che coñeceu alguén, non? En plan... Non, sí, un par de rapazas que dixeron, gustanos moito o Fogo Lolita. E eu dixen, grazas, sodes amigas de algún de nós. E dixeron que non, así que... Claro, dixeron que non, que nos viran na igrexa da UST. E dixen eu, carai, eu pensei que eran amigas Alguén, sí. de alguén, porque senón... Total. Oye, Está moi ben, estamos moi contentos, son dúas, pero xa son máis que cero. Bueno, Sí, luego. sí. Quer dicir que Pouco a pouco. ao final isto a xente ya dice, si se flipa, vas a entrecomillar, o de se flipa, no, pero guai, se acerca outras persoas, xa. Pero é que canta xente fai cousas ou facemos cousas musicales, artísticas, que se nos ve a cara, músicos que fan cousas, van pola calle e nadie lles di nada. Creo que, joder, lóxicamente tendo con sentido e tal, pero me parece unha cousa moi boa e que ahora mismo seguro que sentides ademais como unha gasolina moi grande. Sí, Sí, total. o sea, ver que a xente lle gusta o proxecto e así, joder, sempre dá ganas de máis, que nós sempre tivemos ganas de máis, o sea, non era como vamos a sacar este EP e acabouse. Sempre tivemos ganas de tirar para adiante, pero claro, a ver a acollida que teñen as cancións, que só sacamos unha, a acollida que ten o directo, que a xente dice, a ver cando sacades esta, a ver cando sacades a outra. Joder, pues dan ganas de tirar moitísimo máis para adiante. Moi ben, moi ben. A mí pasoume de estar en Instagram, ¿no? Y estar pasando as historias y de repente escuchar gamberros, camoros, y pasar y volver para atrás y decir, ¿qué? Espera, Claro, sí. y volver para atrás y ver la historia que alguén poñendo Plaza Pijo, que digo, eso foron as miñas amigas máis cercanas, ¿no? Pero no, era unha persona aleatoria dos meus seguidores que puxera Plaza Pijo na historia e me quedé, dixen, Dios, fixeme moitísima ilusión, o sea, dixen, madre mía. E Qué sí. guai. Qué guai. E vamos a... Quero preguntaros porque ao final o concerto da igrexa tal, pero esta noite, que novidade con respecto a esa conversa que, como digo, a xente non vai escutar, pero que non sabemos que existiu, esa noite dos novos valores, esa final, non? Ese concurso, batalla, como se lle queira chamar ao final, dunha noite de 3 concertos, unha noite de poñer en valor, valga a redundancia, o talento que temos aquí en Galicia, que gañachedes vos, porque alguén tiña que alzarse, pero estou seguro que o nivel foi increíble. Como vivichedes? Totalmente.
foi tremendo. Estuvo moi ben. O nivel sí que era, sí que, o sea, O nivel era altísimo. Carola e E Altamar Altamar, Non, unha pasada. eran tremendos. non só o nivel, senón como personas, o sea, son Sí. espectaculares. Desde aquí que todo o mundo Moi se escoite, porque Sí, sobre todo, 100%. a min, sobre todo os de Altamar gustaronme porque a nivel de estilo é un xénero que a min xa me molaba, entón, claro, eu as cancións as había escoitado, veles en directo, fora tamén, joder, porque ademais tocáramos de últimos, víramos os anteriores e dixéramos, mima, E agora que Como para facemos? subirnos agora nos a tocar para despois subirse de subir ahora. o nivel, para subirse ahora, claro. sí, pero moi guai. A ver, tamén o do concurso todo hai que dicilo. A ver, nós somos de Santiago. Os de Altamar eran de Coruña e Carola de Vila García. O concurso iba por voto popular. E nós tiñamos máis fácil o de traer colegas á sala. Non Mira, sei, eu no, é que vi quero os dicir, concertos e dicen, buf. a ver, por lógica sí, e é probable que pois tiñades máis xente porque estades aí e ao final amigos, familia, xente que coñezades, é máis fácil que se mova de Santiago a Santiago porque estades ali que alguén de Claro. Coruña que igual sale de traballar, non sei que, tal. Vale, eso é certo. Pero non vos menospreciades porque ao final, o sea, non vos menospreciades, que dicir, non poñas en valor, non, como é máis fácil. É máis fácil non, porque a xente podía perfectamente dicir, ai, si, tocades nunha final, moi guai, venga, xa nos contaredes. E non ir. Que dicir, e por moito Ya. que, porque a min ven un colega me di, vou tocar nun sitio, non me gusta o que fai, non o quero ver, eu non quero saber nada deso, e digolle, bueno, pois despois xa verei en historia saber que tal te foi. E non vou ali. Ya. A ver, non sei, pero bueno, o bo foi que mentre estaban tocando os demais dixemos, danos un pouco igual que engañe porque o primeiro concerto do festival vai estar de Sí, Vai sí, estar iba, ben. iba a haber nivel, o sea, Sí. Sí. non sei No, como, 100%. como elixiu o xurado dos 18 proxectos que se presentaron os tres que chegamos á final, pero os outros dous cos que competimos, o sea, había un nivelazo. Sí, bueno, Era porque espectacular. eso é algo a ter en conta, o sea, de feito dio todo o rato Lara. Sí, fomos os que máis amigos xuntamos, eso é Claro. eso sí que é algo objectivo que non podemos escapar. Pero chegamos á Pero final. claro, pero dos 18 proxectos que se presentaban ao inicio, nós fomos un dos tres escollidos, entón, Que non tan mal, Eso era un tan xurado, mal, o sea, non non podemos, era... claro, tan mal non podimos A ver, facelo. Non é tan fácil, o di unha persona que volveuse a presentar aos premios Martin Kodax como espacio de comunicación non estou seleccionado entre os finalistas por terceiro ano consecutivo, que pasa? Quer dicir, ao final que estés nunha final é algo a ter moi en conta porque por lógica, despois oye, hai xurados, hai concursos que son como son e eu xa falamos de outra vez que a min hai concursos que non me chistan nada e non me gustan. A mis concursos de que teñades que pedir votos, por exemplo, non me molan e creo que non axudan realmente ao proxecto. Aquí pedíades votos, pero se tocaba en directo. Co cal, está moi guai e iso que o que mola. Pero ningún concurso vai a coller e levar a final a un proxecto que non crean nel ou pensen que non van a dar un bo resultado, porque ao final vos ides a abrir unha noite como é o festival, que non estamos falando dun festival calquera, estamos a falar un festival, primeiro, que pon en valor a nosa lingua e que está incluído nas festas de Santiago, sendo unha data moi importante para moita xente que a ten fija no calendario. Entón, non van a coller nin a Carola, nin a Altamar, nin a vos, pensando que vai a merda de proxecto. O sea, xa solo estar finalista, como decides, paso que pasen outros concursos que podedes estar. Vos seleccionan como finalistas, guai. E ollo, se non vos seleccionan, tampouco quere dicir nada malo, porque quere dicir, oye, que hai algún proxecto que polo que sexa chamou máis atención, pero se pasa que, como esto, que estás na final, joder, para aplaudir, paso que pase, como decides. Sí. Sí. No, desde logo. Claro, ao futuro ven aí, o festival ven aí, hai cosas polo medio, pero supoño que na vosa mente esa data xa está marcada como moi importante, non?
Sí, danger. O sea, sí. Aquí, perigo. Sí, sí. De feito, o sea, o primeiro que fixemos cando ganamos a final do Novos Valores foi decir, vale, gañamos, vamos tocar no festival, Agora ten que sí. ser o mellor concerto, o sea, temos que preparar este directo, pero darlle voltas, preparalo moitísimo. Que pasa? Logo dixeron, queremos que toquedes aquí, tocade ali. Claro, misións secundarias de por medio, pero o sea, Pero ese moi directo boas, moi boas, moi boas, porque, Moi boas. porque vamos a ir preparando. Claro, vamos rodando. E tamén a xente pode ver xa de Claro. Claro, antes exactamente. de non vernos no festival de primeira, poden ver antes. Nos así levamos un pelín máis rodado directo, tendo Nos probado noutros sitios, temos feedback do público e tal. Home, non quero decir que vai ser o mellor directo que teñamos, pero o máis preparado, de momento, seguramente. Ou esa é a nosa intención, polo Claro. menos. Sí, Vamos a ver, a ver. despois pode ser unha boa noite, poden pasar problemas técnicos, podes vos estar igual esa noite non estades de todo ben, non pasa nada tampouco. O importante é o camiño e dicir, oye, sobre todo, tedes conceptos polo medio, co cal xa vos podes rodar en moitas cousas, en problemas, en falar vos, en como solucionar cousas, en tal, que esas misións secundarias ao final fan perder tempo, pero fan gañar tempo ao mesmo tempo, Sí, Unha porque experiencia, sí. ensayades Caso con é- público. Sí, Claro. sí. É moi necesario. Que nos fai moita falta. É unha cousa que, polo menos eu estiven dicindo todo o rato dende que empezamos a compoñer e a dicir, vale, vamos a intentar facer un proxecto musical firme, que nos facía moitísima falta tocar en directo. O sea, o E tocar local o que íbamos a temos tocar en mañado. directo e tal. O local, Claro, de feito o que queríamos, o sea, a proposta musical e todo é tamén moi enfocada a directos divertidos. Sí. claro, o Entón, sea, claro, hai que preparar moitas cousas para que o directo vaya como que queremos que sexa. Eso é rodar. Entonces tampouco, sabes, non é perder tempo en misións secundarias, é como No. tamén Sí. empregar o tempo en... simplemente agobianche máis, pero logo compensa. Sí, desde Claro, a ver, logo. ao final non é o mismo ir a ensayar aí ao centro xove que ensayar dese máis que ensayar porque tedes un concerto e sobre todo ese ensaio un pouco máis especial que con público, pois homes, lévase con outros nervios, pero pois eso, ao final vedes o feedback. Claro, estamos bueno, cando isto se emita, estamos a principios de xuño, o festival 2 meses casi por así dicilo, ata que eso pase. Vai haber música nova polo medio ou A intención é que sí. Sí, Sí. o sea, a intención no, vai haber música nova polo medio, malo será. Cando falamos a primeira vez, o EP non estaba grabado ao completo, desta vez o EP está grabado completo. Entón, falta, bueno, a mezcla, o máster e todo eso, pero a nosa intención é que en xuño o EP este fora. Igual finales. Igual para finales, pero que este Sí. fora en xuño. Porque todo o tema de que 3 semanas xa Claro. fecha de salida, pois 3 semanas para atrás é cando subes. Entón, claro, pois estás xa a principios de xuño e, claro, é moi apretado todo. O sea que a xente ten que estar atentas ás vosas redes que estarán na descripción para saber futuros concertos que poidan vir, futuros concursos que poidan aparecer polo medio e esta música nova que nalgún día aparecerá, pero que estou seguro que a xente vai a querer escoitar e que vai a disfrutar e, por suposto, sexa nun día ou outro de xuño, a xente que escoite, que se aprenda as letras e que nesa data do festival vayamos, que espero estar nese día, espero sí ou sí estar ali, cante a pleno pulmón e faga que vos, bueno, simplemente toquedes e haxe alguén que pode dicir, yo me quito el micro que cante el público. Sí, Ojalá. Porque pode ser que me lembre eu que Lolita de outra conversa faláramos de aprendizaxe tamén a hora de cantar e prepararse Sí, a sí. parte vocal neste proxecto. Sí, 100%. Sí. O sea, falamos de que aquí cada quen ven de un sitio, o sea, de su padre y de su madre literalmente. Y yo concretamente veño de cantar en boditas con un pianito de fondo y ya. Entonces, claro, para min esto foi un aprendizaxe moi grande, porque
era como que con toda semejante base musical, mi vocecita de angelito como que no pegaba, ¿sabes? O sea, fue como, sí, hubo que aprender a intentar pues poñer un pouco máis de chicha, ¿no? E aí estou, sí. Pero bueno, De un carallos placer, aprendiches. Joder. un placer facelo, a verdad. Que guai, sobre Moi ben. todo, me encántame do que estamos falando agora, outra conversa estivo guai, pero encántame a que agora noto, vos sí que é verdade que vos noto, non sei como explicalo, pero máis felices, vos noto como máis convencidos quizáis do proxecto, vos noto como que fai unhas semanas moi guai, pero que agora todo o que pasou fai que creades moito máis no que tedes entre mans. E iso é unha cousa moi, moi boa. Bueno, que hai unhas semanas non sabíamos o que iba a ocurrir durante estas últimas semanas, Claro. ¿no? O sea, Non estaba nin fora a Plaza Pijo. Claro. claro, estábamos afogando nun vaso de auga daquelas. O sea, daquelas xa estábamos estresados de non, que vamos a facer? O final dos novos valores, isto vai ser demasiado para nós. E agora estamos igual, pero con Pero 5 kilos final, máis de non traballo. valores gañada e Plaza Pijo fora con boa acollida e... Claro, antes afojamos nun vaso de ajo ou refojamos nunha xerra. Pero bueno, é unha xerra. Pero bueno, hai un poquinho máis aí de axuda para non afogar. O sea, afogades porque hai moitas cousas que tens que facer e demais, pero ao final todo o que está pasando é ese chute necesario para confiar. Sí, totalmente. Sí, sí. Que claro, falache desos os 5, temos aí a un sexto integrante que todo o rato botando a lingua sen dicir nada. É alguén que tamén sube os escenarios ou está hoxe vai... Non. Non sube aos Sempre está. escenarios, pero se a xente vai ver o videoclip de Plaza Pijo, pois coñecerá ao muchacho. Entón decidimos poñelo aquí como pé de micro. Está cumpla a feo, súa función. Quero dicir, estades facendo algo que... se algún animalista ve o videoclip e algún animalista ve isto, un pouco de explotación sí que é. Bueno, sí. Tamén a empresa da cerámica, se o ves por ese lado, porque moito non se vai queixar o can. Puxa. No, a ver, queixar non se queixa, a ver, ten unha cara así un pouco... Bueno. Está cascado, ten anos, Sí, Ten a orilla quejada Está polo bello. chique. Pasou cousas que non lle desexaría a ninguén, pero bueno, aí está. Rapaces, mil gracias por ter pasado por aquí confiando. Primeiro que vou facer agora en canto lle dé a quitar a grabación e directamente subir o vídeo a YouTube e subilo ao servidor onde tamén subas cousas, que desta vez espero que non pase nada e que non quero que se perda. Senón xa verei como facemos, pero non vos quitarei máis tempo, pero agradecervos que volverades por aquí a esta segunda conversa e agradecervos ter pasado esta horiña que levamos aquí falando e felicitarvos non só por esa canción como vos dixen, senón polo que xa comentei agora, non, pero vou non recalcar outra vez, que a mí é unha cousa que me mola, eu non sei, o dixen outra vez e o digo moitas veces con xente que vides por aquí, eu non sei como acabarán os grupos, a onde poderes chegar, si isto se quedará simplemente, oxalá que non, pero en 4 concursos, 2 aniños, ou será algo que dentro de 10 anos falaremos e estaredes pagándolle a 50.000 personas para que vos fagan a comunicación e será complicado poder entrevistarvos porque estaredes en moitos lados, oxalá eso pase. Non sei o que pasará, pero é unha cousa que quero felicitarvos e que quero que a xente que poida ver isto, que teña outros proxectos e a mellor este vendo isto, que tome como exemplo. Vos seguros que tedes cousas moi... momentos malos, de baixón e demais, pero a vosa actitude, a vosa forma de afrontar as cousas creo que é moi boa e é algo que tedes xa gañado e paso que pase con vos, estade orgullosos do que estades a facer e de como estades a facer. Moitas gracias, Daniel. E dito isto, quero que vos despidades así cunha mensaxe. Despois despídome eu, xa sabes que teño unha mensaxe final, pero despidedevos cunha mensaxe así bonita, especial. Eu quero despedirnos dicindo que Antonio estivo de cumpleaños. Estivo de cumpleaños hai pouco, hai uns días.
Vamos a estirar o chicle hasta que non poidamos. Un aplauso para Antonio. Felicidade, parabéns, moitísimos parabéns. Ese eu non sei que máis dicir. Como era que dicía o tipo do poema? A Fogo Lolita, mi capitán. Fuego Lolita, mi capitán. Moitas gracias por acollernos outra vez Outra vez, exacto. e por esta entrevista tan guai. Nada. Eu tiña claro, pasou os problemas e non era capaz, vos lo dixen a vos. A outra conversa estaba guai, por momentos o quitaba perfecto, había cousiñas que había polo medio, e igual a min outra conversa dábame igual, non me dá igual tampouco, pero este vez dixen non. Eu creo que esta primeira conversa teña a calidade adecuada ao que facedes e ao que merecedes, e pois había que repetila e que sexa boa, e cala a boquiña esperando que cando isto se emita xa pasou, pero a ver se me podo acercar a vervos o sábado nesa romería, que hai moitos grupos que quero ver e que nunca vin, que van a actuar ali, como son Lisa Simpson, como son Los Mejillones e Los Punsetes. Se non podo, xa teño marcado o festival como data a ir sí ou sí, e sobre todo que vos poida ver en moitos escenarios, en moitos lugares, porque eso será cousa boa. E a quen viu esta conversa que chegou a través de vos, hai 273 conversas publicadas con antelación. Despois destas chegarán, se todo vai ben, 11 conversas ata que esta quinta tempada, é máis que probable fin de ciclo, chegue aí a principios de xullo. Non teñen que verse todas as charlas, son horas e horas e horas. Simplemente que vexan o radar con tal proxecto, vayan a escoitar esa música e descubran que hai moito talento, moi bo, ao longo da nosa xeografía, e algún tamén de fora que visitou esta miña casa. Así que nos vemos na próxima conversa e, sobre todo, xente, nos vemos onde haxa música en directo, e se esa música é a de Fogo Lolita, pois mellor que mellor. Ata a próxima, chao, chao. Chao, chao. Chao. Gracias.